O BNG propón en Noia unha serie de medidas antes da volta ao cole. Unha delas é un programa extraordinario de bolsas anticrise para que as familias poidan facer fronte ao inicio do curso escolar. Dentro de pouco máis dunha semana, os colexios e institutos da comarca e de Galicia volverán a encherse de nenos e aprendizaxe. Sen embargo, non haberá tantos profesores nas aulas neste novo curso. A portavoz do BNG, Ana Pontón, afirmou en Noia que nos últimos 13 anos Galicia perdeu 1.300 docentes e puxo o IES Virxe do Mar como exemplo de deterioro do ensino público. Por isto, insta a Xunta a atender as demandas e necesidades da comunidade educativa. De feito, este centro viu como desde o ano 2016 perdeu 7 profesores e profesoras, prazas que se xubilaron e que non se cubriron, e neste momento pretenden que se inicie o curso con 3 profesores menos. E a propia comunidade educativa está dicindo basta xa, e nos pedimoslle á Xunta de Galiza que escoite a comunidade educativa e que repoña o profesorado que necesita este centro e tantos centros do noso país, porque o que está pasando en Noia non é un caso illado. Para combater esta situación, os nacionalistas propoñen unha serie de medidas a través das que buscan que se defenda o ensino público ás portas do inicio do novo curso escolar. A primeira é que hai que axudar as familias que o están pasando requete mal no medio desta crise de prezos. E por iso lle propoñemos á Xunta de Galiza que poña en marcha un programa de bolsas extraordinario anticrise cunha dotación inicial de 25 millóns de euros destinado a rentas per cápita inferiores a 12.000 euros e cunhas bolsas que teñan unhas cuantías que oscilen entre os 250 e os 500 euros. Tamén rexeita os recortes no profesorado, por iso urxe un cambio de rumbo coa proposta da contratación de 1.000 docentes máis para este curso. A terceira cuestión para nós importante é que se recuperen as horas lectivas que había con anterioridade á crise, porque iso tamén vai repercutir nunha maior calidade educativa. E por último, seguimos insistindo en que no ensino obrigatorio o material escolar e os libros de texto deben de ser gratuitos, porque iso é o que garantiza realmente o que di a propia Constitución, non? Que este tramo educativo ten que ser gratuito e, por o tanto, iso implica que tamén nos sexa o material educativo e o material escolar, que sabemos que é unha carga importante sobre as familias. A vocera do BNG tamén afirmou que a Consellería de Educación non está centrada na mellora do ensino público, senón en recortar.